Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia nunha xornada na que o foco volve a estar posto no Concello de Santiago. De momento non hai novidades no que se refire ao relevo na alcaldía. Tardará, dicía hoxe Ángel Currás, o alcalde que marcha, entre 15 e 20 días. Da que está caendo en Santiago falábase hoxe e moito na sesión de control no Parlamento Galego, nun pleno no que houbo moitos momentos de tensión e tamén moitos reproches. Por suposto, por aí abrimos a tertulia, pero hai outras cuestións que temos que comentar. No Congreso aprobábase hoxe a lei que permitirá a abdicación do rei e que lle abre a porta á proclamación do futuro Felipe VI. Finalmente, o 85% dos deputados respaldaron esa norma. Do PSOE houbo 3 parlamentarios que romperon a disciplina de voto. E, por suposto, temos que falar tamén do que está a pasar no PSOE, da carreira para elexir a un novo líder. Nas quinielas van desaparecendo algúns nomes, o último, o da presidenta andaluza Susana Díez. Están ben posicionados Eduardo Madina e Pedro Sánchez, que mañá anunciará que estará nesa carreira a Secretaría Xeral, e hoxe a noticia é a dimisión do líder do PSC, Pera Navarro. Bueno, son cuestións das que toca falar cos nosos convidados de hoxe. O empresario Rafael Cuíña, que tal, Rafa? Moi ben. Benvido. O exdeputado do PSOE, Xavier Carro, que é técnico en Navantia. Que tal, Xavier? Hola. Benvido. E o xornalista Luís Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luís? Benvido tamén. Gracias. Bueno, pois empezamos, se vos parece, polo máis próximo, polo que está a pasar en Santiago, situación a da nosa cidade que centraba hoxe, como era de esperar, a sesión de control no Parlamento Galego. Había preguntas ao presidente e moitas delas xeraron en torno ao que está pasando na nosa cidade. Os grupos da oposición do PSDG, EAGE e do BNG responsabilizaron o presidente da Xunta da crise institucional no Concello da capital de Galicia. Dixo Feijóo que o PP actuou, que deu a cara contundentemente e retou os socialistas a facer o mesmo en Lugo e Ourense. Saíron tamén moitos exemplos de outros concellos galegos. Imos escoitar uns momentos do debate, logo comentamos na mesa. Dalle igual Gürtel que Marcial Dorado, Santiago, que Porriño, Caixa B, que financiamento ilícito. Señor Feijóo, realmente diante de cada problema importante vai haber que agardar 1000 días, 3 anos, a que vostede este acorralado e non lle quede máis remedio que tomar unha decisión? Si me pregunta pola gobernabilidade das institucións, reitero, na Xunta haina, nos concellos gobernados polo PP haina, haina en Santiago, haina en Vigo grazas ao partido maioritario que gañou as eleccións, o PP, en Ourense e en Lugo non hai. Sabe, señoría, o que penso realmente? Que o cambio en Santiago é o que vostedes desexarían en Lugo e en Ourense, pero non se atreven a facelo. Moitas grazas, señoría. Vostede é responsável dunha situación rocambolesca, señor Feijóo. Que Santiago vai a ter o terceiro alcalde en 3 anos. Que acabe sendo alcalde o número 25 da candidatura do Partido Popular. O último da lista. Non me vou escudar nas miserias do Bloque Nacionalista Galego para dar a cara en Santiago. Adimos e adimos contundentemente. Porque tratar coa lixeireza que está a tratar o que está acontecendo na cidade de Compostela é de manda truco. Había neve, efectivamente. Vostede de xeografía xa sabemos que non sabe nada. Só sabía que había neve. Esa é vostede, señor Feijóo. E o seu retrato está na cidade de Compostela. É que vostedes disfrutaban da situación que había en Santiago e agora están sorprendidos porque fixemos o que tiñamos que facer. Cumplir as sentenzas, cumplir a lei e mudar o alcalde de Santiago despois de pedir disculpas aos cidadáns. Bueno, empezamos por isto último que decía Feijóo, a parte das desculpas, fixo o PP o que tiña que facer, como di o presidente da Xunta. A ver, Luís, ti que pensas?
Bueno, antes de nada, quería decir que se está tratando un tema do PP no Parlamento de Galicia, ¿no? Porque, aínda que a Xunta pode ter algunha responsabilidade no funcionamento dos concellos, pero pregúntanlle como presidente do Partido Popular de Galicia. Estáse facendo un debate como presidente dun partido, cando el responde ali como presidente da Xunta, non como presidente do partido. Pareceme ben que se discuta desto, no Parlamento pois debese falar de todo, pero sorprende que sempre... Tamén é unha costumbre que ten el, nos propios consellos da Xunta contesta a cuestións de partido, porque ellas preguntan tamén, pero eu recordo na etapa de Fraga que a veces, cando non lle interesaba, dicía, non, esta cosa do partido xa direi no outro lado. Pero bueno, aquí nesto Feijóo sí contesta. E bueno, o de hoxe, pois, supoño que tamén un capítulo máis desta pelea política, porque o tema de Santiago está encauzado, eu creo que xa está encarrilado, e podemos analizar e falar do pasado todo o que se queira, pero eu creo que agora hai que mirar de cara ao futuro, non? Está ben encauzado, crees? Eu creo que está ben, bueno, polo menos é a mellor solución que había neste momento. Eu creo que neste momento non había a posibilidade xa de convocar eleccións, porque xa non hai tempo, non había o de convocar unha xestora, eu creo que é peor, porque esta é unha solución pois similar, pero similar no sentido de que vai a necesitar xente tamén externa, o Concello, as listas para poder conformar goberno e para nomear concelleiros. Pero eu creo que sí que é a mellor solución que hai, e despois a persoa escollida para isto, eu creo que é dun nivel, pois, bom, tamén dentro do que hai en Galicia, pois é de primeiro nivel. Bueno, pois deixámoslo aí de momento, de Luís, que está encauzado dentro das solucións que había, pois, que a mellor das opcións. A ver, Rafa e Xavier, que pensades? Xavier Carro. Bueno, a mí sorpréndeme escoitar o presidente decir que antes todo estaba moi mal e agora que se tomou unha decisión, pois agora todo está estupendo, non? Bueno, o presidente chamalle está estupendo a que efectivamente o número 25 dunha candidatura dirixe un equipo de concelleiros que ainda non sabemos quenes son, porque son xente que virá de fora do concello, e que, por certo, non vai a nomear o alcalde, senón o partido político, según dice a propia lei electoral, e esa é a situación estupenda. A mí non me parece que sea unha situación estupenda, porque eu creo que bueno, eu lembro perfectamente o debate parlamentario cando cambiamos esta lei electoral, non? Esta lei electoral, esta circunstancia de que o partido poida designar concelleiros externos, fíxose no mesmo momento que a reforma da lei de partidos. E fíxose precisamente porque no País Vasco, en aquel momento, con o terrorismo de ETA sobre a mesa, pois dábase unha circunstancia que en moitos concellos ETA amenazaba aos concelleiros electos do PSOE ou do Partido Popular ou do PNV, dos partidos que non eran os partidos do seu entorno, de tal forma que a xente, esos concelleiros individualmente, abandonaban incluso o País Vasco, marchaban dali, dimitían, e entón, ao dimitir os concelleiros do PP ou do PSOE, o que sucedía era que, bueno, se era un concello de 13 concelleiros, pois quedaban só 4, pero quedaban 4 de Ribatasuna que gobernaban, non? E entón, para evitar aquilo, para evitar que se pudera producir esa presión sobre concelleiros amenazados, pois introduxose esta reforma. O sea que, no caso de que unha candidatura se quede sin xente, pois que sea o propio partido o que nomee. Claro, iso é o que se está aplicando no caso de Compostela. Pero o caso de Compostela nada ten que ver co obxecto daquela reforma. Aquí non hai ETA, nin hai unha amenaza, os que se fóronse, pois, polo que xa sabemos, e non vou a falar de 3 anos de desgracias, e de 3 anos de corrupción, e de 3 anos de errores políticos, non? Por parte do Partido Popular. Bueno, pois todas esas cosas levaron á situación actual. E, acolléndose a unha reforma que se fixo para loitar contra ETA, pois van a entrar no Concello de Santiago persoas que non foron electas nas listas do Partido Popular. Si para o presidente esa é unha situación estupenda, desde logo para mí non. A ver, Rafa Cuiña. Bueno, no básico concordo con Xavier. A mí o que me sorprende é que estou vendo estes días en diferentes foros, en diferentes tertulias, xente máis ou menos do mundo mediático próxima ao Partido Popular,
que coinciden, non, por suposto, coincide co teu argumento, pero non digo por ti en absoluto, que quede ben claro, coinciden en decir que aquí non pasou nada, que o que pasou xa pasou, e que hai que mirar cara ao futuro, non? Eu creo que a responsabilidade política ten que ser evidente dos xestores tanto municipais como da Xunta. Aquí, como moi ben dixo o compañero de tertulia Carro, levamos en Compostela 3 alcaldes. Digo levamos porque eu pago os meus impostos en Compostela. Levamos 3 alcaldes, levamos unha legislatura inteira e parte da anterior saindo na prensa só por casos un tanto escabrosos, porque quero lembrar que hai imputados tamén do Partido Socialista, como o señor Bernardino Rama, simplemente a capital de Galicia salindo nos papéis por escándalos diarios. Os mesmos que decían que había que esperar os procesos judiciais, que non pasaba nada, que o alcalde estaba perfectamente legitimado, ahora din que sí, que o Partido Popular xa tomou a decisión que tiñan que tomar, de repente sí que valía a esta decisión. Estamos vendo como o señor Currás, co que non teño nada en contra a nivel persoal, faltaría máis, pero que sigue de concelleiro, non vale para alcalde, pero vale para concelleiro. Entón eu creo que unha burla á cidadanía é evidente, é unha burla ao propio sistema democrático, unha burla tamén ao sistema de partidos. Estamos vendo como tamén afecta non só ao Concello de Compostela, a súa imaxe, sino tamén ao goberno galego, porque unha decisión dun partido fai que un importante conselleiro teña que deixar de selo para ir a ser alcalde de Compostela e a nomear xente a dedo que non foron elexidos polas urnas. É dicir, é todo un galimatías que eu creo que a cidadanía non entende e que está poñendo a Compostela en unha situación que eu creo que non merece. A ver, Luís, adiante. Sí, no, eu nesa parte coincido en que hai unhas responsabilidades que seguramente vayan a ter unha repercusión nas urnas dentro de un ano. Estas cousas non pasan factura. Non necesariamente. Sí, eu creo que sí. Eu creo que pasan sempre factura. Todas as... Ojalá pasase. Pasan máis ou pasan menos. Sí. Home, os cidadáns hai que considerar o suficientemente intelixentes e a altura de hoxe formados para ter un criterio á hora de elexir. Por suposto, non vou dizer o contrario. Entonces, bueno, seguramente pasará factura, non sei en que medida, pero algunha pasará. De feito, nestas eleccións europeas, que son unha cousa distinta, pero creo que algo tuvo que ver. Son cousas bastante diferentes, pero sí, algo influiría. Algo tuvo que ver, non sei en que proporción. Como funciona o Partido Popular, é dicir, collen a Agustín Hernández e directamente iban un número pechando a lista, que sabes que é un lugar simbólico nas listas electorais, alcalde de Compostela, e xa directamente, xa publicado xa a prensa, candidato dentro dun ano a alcaldía de un tipo de procedimento, claro, pero ningún tipo de procedimento interno, é dicir, un dedazo, é dicir, vostede, eu levo moito tempo dicindo, eu creo que dixen en esta mesa, por eso digo, outros funcionamos outro xeito, pero eu levo dicindo un par de anos, e creo que en esta mesa dixen algunha vez que me sorprendía moito ver a Agustín Hernández tanto na vida social de Compostela e moito no palco, por exemplo, do Obradoiro de básquet todos os días. Sí. Que digo lembrar. Sigo, que ainda non acabara. A ver. Disculpa. Quería decir tamén algún... Bueno, ou respondelles como queiras, a ver, bueno, pois veña outra e así vos retrucando. Que sí, que vai ter repercusións, non sei, pero neste momento había que tomar unha decisión e eu creo que era que se tomou a mellor que se podía tomar neste momento. Chegados a hoxe, chegado hai un ano, pois era outra situación e, bueno, pois o mellor se fixo ben ou mal. A min podese discutir, pero a cuestión é que é certo todo o que se dice. Vai haber 3 alcaldes en 4 anos. De momento. Sí, de momento. Vai haber 3 alcaldes, queda solo un ou 2 concelleiros, bueno, queda un da primeira. Eu creo que Curraso vai a deixar, é unha opinión miña, non teño ningún dato. Non teño ningún dato. Parece difícil despois tamén a convivencia, non? Non, é que simplemente isto xa ocurrirá. Non sei se é absolutamente necesario para poder nomear o seguinte, pero eu recordo cando foi Conde Roa, esperou a votalo e despois dimitiu inmediatamente, porque o necesitaban os 13, que necesita 13 votos para sair alcalde. Entonces, penso que Currás seguirá hasta ese día e despois seguirá. Penso eu, despois quedará, se eso ocorre, será Reyes Leis a única persoa que continuará no goberno das electas será a única e inicialmente. Tamén o único imputado que vai quedar é un señor do Partido Socialista. Efectivamente.
pronuncia en marcha de Currás, efectivamente. Unha cousa que di Feijóo... Del non vai depender do goberno, non? En calquera caso, No, pero bueno, pero si estás pois, pedindo, si estás reclamando que se vayan os imputados, pero non son imputados, son condenados por unha sentencia. Currás non está condenado. No, Currás non, pero os que se foronse por condenados. Sí, no, pero hai algúns que ainda non, Eu quería decir algo en relación á persoa, non? Logo sigues, Luis, pero di, Xavier. Sí, porque todos con brevidade. Porque na maioría dos medios se fala de un fichaxe de primeira división, tal. Bueno, eu non coñezo personalmente, non teño unha opinión persoal de Agustín Fernández, pero Hernández. Xa te equivocas de Agustín. Esperamos se que eres de Ourense, que hoxe se falaba moito tamén no Parlamento. Pues Hernández. Compañeros de Tintín eran Hernández e Fernández. Xa digo, non coñezo personalmente. Os datos que teño del son da súa xestión pública, non? E da súa xestión pública, pois recordo sobre todo dúas cousas. Unha, que tuvo tamén un xuicio por certificar en falso unha obra. Curiosamente, nestes avatares que ten a xusticia, na sentencia recoñece como un feito probado que certificou unha obra que estaba sin facer, aínda que despois no fallo a sentencia non é condenatoria, pero bueno, son cousas destas que ten a xusticia. Ese é un dos feitos que recordo. E outro... Vaiche matizar Rafa logo. E outro é xustamente a súa... Eu matizo, porque ese caso conozco bastante. Matiza Luis, entón, bueno, a ver que remata Xavier. E outro caso é a súa xestión e a súa actitude, por exemplo, en relación á exixencia, ante o nivel de exixencia ante os gobernos de Madrid, non? Agustín Hernández era o que lle estropeaba todos os actos a Pepe Blanco cando era ministro, non? Sempre berrando polo medio la exigencia, lave la fecha, non sei que, todas estas cousas, non? Está moi ben que o goberno galego teña un nivel de exigencia co goberno de Madrid. Se as críticas son esas, Agustín pode estar bastante tranquilo. Curiosamente, houve un cambio de goberno en Madrid e xa non fan falta plazos de AVE, ni pactos de Obradoiro, ni pactos de Obradoiro, eso se acabou todo, non? Hasta hoxe aparece na prensa que hai un tramo do AVE que está abandonado ali cunhas vallas ás Edras, non? Entón, esos son os seus méritos políticos, eu non lle vexo, despois, en canto a xestión da súa consellería, pois eu tampouco coñezo ningún proxecto importante. Home, teñen a autovía de Carballo que estaba da época de Touriño, va legislatura e media, está aínda sin facer, non? Non lle vexo, desde logo, brillantez de xestión ninguna. E se as obras e as accións de goberno de Compostela van aos ritmos da súa consellería, desde logo, en un ano, darelle tempo a sentarse na silla e volverse a levantar. Hai dúas cousas. A ver, Luis, logo lle contestas os dous. A ese respecto, que evidentemente Agustín Hernández, se fose conselleiro nos anos 90 de ordenación do territorio, co topo, como se chame en cada momento, en épocas de bonanza, eu creo que probablemente non deixaría baixo nun concepto esa consellería para irse a un lío monumental como o de, nunca mellor dito, como o de Compostela. Eu coñecín a un conselleiro de Obras Públicas nos anos 90 que decía moitas veces que era moi fácil xestionar en época de vacas gordas, a ver que pasaba cando chegaran as vacas flacas. As vacas flacas chegaron, efectivamente, a Consellería de Obras Públicas a día de hoxe non ten uns orzamentos importantes para ser decisivos en este país, non ten uns orzamentos importantes como para ter aos teus alcaldes... Fainos un goberno, os orzamentos. Claro, pero os orzamentos... Sí, pero estou che dando razón en ese sentido, non tes os cartos necesarios como para ter contentos aos teus alcaldes, por así decirlo, para manexar os cartos públicos ao teu antollo. E isto, pois claro, lóxicamente o señor Hernández non tivo esa posibilidade. Eso en este país influye moito, non? Como todos sabemos. A ver, Luis. No, eu só quería... O Partido Socialista en Santiago pedía que fose Agustín Hernández. O pediu varias veces que fose. Pedía varias cousas. Unha, que dimitise Currás, dimitiu. Outra, que o alcalde debía ser o número 25, Agustín Hernández, e aí está, non? Mira, que se acertamos, Entonces, bueno, pode-se criticar. E despois, home, eu creo que a súa valía persoal eu tampouco a coñezo, pero bueno, ele é enxeñeiro de camiños, traballou na empresa privada, traballou no sector público, con cargos, bueno, eu creo que ten un perfil, digamos,
mediano alto para o que é a media da política neste país. Eu creo que nese aspecto... Nese aspecto non hai dúda. Non teño ninguna dúda. E despois, eu creo que dentro do Partido Popular é un peso pesado, é o número 3 do partido. Entonces permíteme que eu divide un pouco o que dis, formalmente é o número 3 pero tanto a peso político é unha persoa de confianza de Feijóo, eso sí é certo, pero 3 ou 4 ou 10, me dá igual, quero dicir, está na cúpula, está na cúpula, e despois é conselleiro de infraestructuras. Home, que vaya de alcalde de Santiago, eu creo que ten un perfil bon. Non sei se no PP hai outro mellor, o mellor nos outros partidos, sí, e se verá agora nas candidaturas que presente, non? Eu creo que teñen un moito máis que... Non me refiero a ese... Eu creo que é un bon perfil. Son datos obxectivos. Eu despois non coñezo tampouco como el políticamente. Non fale de saber que deixamos que remate Luís. Non, solo eso, que bueno. E despois aquí, claro, eu creo que aquí Feijóo con esta... que se viu mellor obligado, porque non había outro remedio a facer esta operación, pero eu creo que consigue un tanto importante, que neste momento, a menos de un ano para as eleccións, é o único partido onde hai unha persoa proposta como candidato. Os demais non se sabe nada. Fronte ás incertezas que hai en outras formacións. Non sabe nada. Bueno, eso nunca se sabe se é unha ventaxa ou é que claro, a mí non me parece necesariamente unha ventaxa. Eu creo que é unha ventaxa, ter un candidato a un ano, cando falta menos dun ano, todo o mundo sabe que é disparar, Sí, eso tamén o decían a Besteiro cando foi e despois eu sempre o defendín que hai que dar a cara, normalmente hai que dar a cara. Eso de disparar é máis a política barrio baixeira. Eu queria dicir unha cousa porque se dar a cara e ya está. Queria dicir unha cousa porque non sería xusto. Todos con brevidade, por favor. Do que penso, eu creo que Feijóo si ten razón unha cousa no que dixo as súas declaracións no Parlamento, que están determinado tipo de xente, incluso medios de comunicación, utilizando varas de medir diferente o que pasa en Compostela que o que pasa en Ourense ou en Lugo. E a mí ese tipo de cousas non me gustan. É dicir, dende o Partido Socialista estás sacando peito co tema de Compostela, parece que en Lugo en Ourense non pasa absolutamente nada. Eu creo que tarde... Perdón, sí, estou me referendo sobre todo ao señor multiimputado López Orozco, alcalde de Lugo, dixen, Lugo e Ourense, dixen os dous sitios. Ti colles Ourense e eu reafirmome no de Lugo. Vale. Logo sabes que hai, en Ourense sabes que hai un grandísimo lío interno tamén entre concelleiros, a raíz de todo isto, non estou inventando nada. Bueno, ao que vou. Dicir, tarde mal e arrastro, o Partido Popular, por sentencias judiciais, tivo que tomar decisións que non lle quedaba, bueno, estaban obrigados por lei a facelo, pero agora eu creo que o balón está no tellado do Partido Socialista en outras localidades que a mellor ves obligado a facer cousas polo menos semellantes. A ver, Xavier. Bueno, eu non sei se é tanto así como dicen. Ourense, o alcalde dimiteu cando foi imputado no caso Pokémon e penso que os concelleiros non hai ningún imputado dos que están. A dificultade de gobernabilidade que hai en Ourense, que o grupo, a diferencia de Santiago, o Grupo Socialista non ten maioría absoluta. Ese é o problema de Ourense? Non, será que teñen os ríos entre eles... Ese é un problema objetivo. O non ter maioría absoluta e o BNG apartarse da súa disposición a compartir o goberno da cidade, pois hai un goberno en minoría. Digamos que si, en Lugo... En minoría divididos, Xavier, tamén. Vale, de acordo, os problemas que teñen entre eles, pero non por imputación, sino por problemas que teñen entre eles. En Lugo, como caso, en Lugo, pois hai un alcalde imputado que manifesta firmemente que é inocente e, bueno, pois eu creo que ten... Porque Currás manifestaba que era culpable. Non dixen tal. Non, digo eu. Ti dis que Orozco manifesta que é inocente, pareceme ben. Digo, Currás decía que era culpable. As imputacións que Orozco ten son por conversas de terceras personas. Non hai ninguna sola conversa grabada, ni ninguna proba ou evidencia que o afecte directamente a él. Que ele aparezca nunha conversación dicindo esta empresa dá unos regalos de la hostia. Pois non hai ninguna circunstancia dese tipo en relación a Orozco.
el manifesta que non aparece nada porque non hai nada, e eu non teño por que desconfiar da súa palabra en canto non teña evidencias para desconfiar. Como son as suizas que imputan por imputar? Temos case a publicidade. Imputan, por exemplo, fan unha causa separada a Besteiro porque hai un tipo que dice que seguramente non pagou o piso. Entón estamos pedindo dimisións ad hoc en función do que nos interesa partidariamente. É a historia de sempre neste país. E así non avanzamos, Carlos. Así non avanzamos. Así non avanzamos. Eu non simplifico, eu pido sempre... Se non deixas falar non avanzamos nada. Sí, pero digo que eu pido sempre a dimisión dos imputados. Que se aparten da... Ti non, eu sí. Que se aparten da escena política. Xa sei o que me vas a decir, pero bueno, adiante. A ti xo sabes, pero mellor... Por eso digo, adiante, dixen adiante. O mellor a unha xente lle interesa, todo eso digo. Moi breve, Xavier, que temos que ir case a publicidade. Luís tampouco pide dimisión dos imputados. Por exemplo, o que foi alcalde de Viveiro, Melchor, que falleceu recentemente, Melchor Roel estuvo imputado porque había unha sentencia para derribar un edificio que estaba edificado ilegalmente durante un mandato dun alcalde anterior. El tiña unha sentencia para derribar ese edificio e non tiña presuposto para facelo, costaba un diñeiro que o Concello non tiña. E por ese caso particular, Roel estaba imputado. E eu non defendo que ese imputado teña que dimitir, pois non. A ver, Luís. No, eu tamén, eu en eso teño moi claro que solo pola simple imputación non deben dimitir. Despois, cada caso é distinto, ou pode ser distinto, cada caso pode ser distinto. Incluso hai situacións que tamén parecen injustas, como por exemplo, e poño o caso do alcalde Pedrafita. O alcalde Pedrafita foi obligado a deixar o partido porque iba a sentar a vir ese xuicio oral contra ele. Despois o fiscal retirou esa denuncia e quedou, pero ele foi expulsado do partido, para mí injustamente. Por eso eu creo que cada caso habría que analizalo por separado e os partidos actuar consecuentemente. Pero o primeiro que teñen que facer os partidos políticos é poñerse de acordo. Agarra un momento, agarra un minuto. Si hai medidas cautelares, pois sí. É que xa hai algún... Se un xuiz, pode ser un Elpidio de la vida, pero bueno, esos son as excepcións. Pero normalmente se un xuiz te mete na cárcel ou che pon unha fianza, bueno, pois é que hai algo sólido. Entonces, pois aí o partido creo que debe actuar. Nos outros casos eu miraría os casos por caso. O Partido Socialista actuou sempre. Sí, é certo. Como é o caso do alcalde de Ourense ou do alcalde de Pedrafita. Actuou sempre. Ahora, cando hai unha persona como o alcalde de Lugo que está imputado porque outros dicen seguro que roubou, pois non sei se roubou ou non. Eu non vou poñer a mão no número naide. As conversas din outras cousas. Pero iso sería o mesmo caso ahora que Currás. Estamos falando incluso de cantidades concretas, presuntamente de cantidades concretas. Que non debe ser ningún mal obra. Non hai ningunha evidencia que o involucre personalmente. Por unha cuestión de responsabilidade. Nin documental, nin grabación, nin nada. Mira, por unha cuestión de responsabilidade, eu creo que sobre todo os partidos grandes, os partidos mayoritarios, teñen que xuntarse dunha vez e poñerse de acordo en que circunstancias un cargo público ten que deixar de ser cargo público. Poñerse de acordo en eso. Eu teño falado nesta mesa moitas veces... Non sei se é posible eso. Bueno, pero sería desexable. Non sei se é posible, pero sería desexable. O que acaba de decir Luís ten moita razón. Cada caso ten unhas circunstancias moi particulares. Vou comentar... E non, perdona, está dimitindo xente por sobrepasar a tasa de alcoholemia. E é un tema que... Eu falo de cuestións políticas... É un tema que non ten unha relación directa coa acción política, ni supón malversación de fondos públicos. Pero é unha cuestión que, sin embargo, ten un impacto público importante e estás dando dimisións por eso. Ao mellor a pedrar a París de Noia sí que a mí me parece suficiente como para dimitir como pasou estes días en Ribeira. Pero nese caso... Mira, eu dixen... Vese que dimiten. Claro, das poucas cousas... Eu teño dito nesta mesa moitas veces. Das poucas cousas coas que eu coincido con Esperanza Aguirre, eu creo que é a única, que dixo unha vez con moi ben que había que estudiar polo menos a figura da suspensión no cargo mentres dure o proceso. Non retirado definitivamente da política, sí, pero que quede o seu cargo en suspensión. Algún tipo de figura intermedia
que se estudie entre os grandes partidos, sobre todo, para chegar a un acordo a ver que pasa, porque senón levamos anos en esta mesa falando das mesmas leas de si teñen que dimitir en caso de imputados, senón poñamos en riba da mesa con vontade política a ver cando sí e cando non. A ver, que temos que ir case publicidade. Luís, Xavier, algunha cousa que vos quede por apuntar? Só comentar que Esperanza Aguirre non é máis apropiada para falar destas cuestións. Claro, pero eu digo a idea, a persoa estou dicindo que nunca coincido con ela, pero a idea a min esa idea pareceme ben. Sí, no, pero eu coincido pasa en outros países de Europa. Aí que é moi complicado establecer exactamente. Moi complicado, podes establecer algunhas. Mira, isto ten que ver tamén si hai, o que decíamos antes, eu creo que si hai medidas cautelares, si non sei, bueno, pois ao mellor si. Pero hai casos, a mí, por exemplo, o caso desta xente de Santiago, do 7 de Santiago, me parece injusto. No, o sea, teñen que dimitir, por suposto, porque además son inhabilitados xa por lei. Claro, que non é que lle fagan un favor de humanidade, é que teñen que eso xa teñen. Pero ainda así, me parece que son as persoas, e hoxe eu decía o propio Feijóo no Parlamento, me parece que non cometeron, desde o meu punto de vista, é unha opinión, que non cometeron delito, e incluso hasta o propio partido, non sei se debería plantearse esta situación, hasta que remate, se estás moi convencido de que non cometeron un delito, pois esperas do final de todo o proceso, non? O Tribunal de Dereitos Humanos, unha cousa así. Non chegará tanto. A ver, Xavier, algunha última cousa, que imos a publicidade, temos outras cuestións importantes das que falar logo. Vamos a publicidade. Bueno, pois facemos pausa para publicidade, gañamos aí uns minutiños que nos fan moita falta, así que volvemos de contada.